A palabra romaría vén de romeiro, nome co que se lles chamaba aos peregrinos que ían a Roma, e por extensión a calquer outro santuario. As romarías, de feito, comezaron sendo festas relixiosas, que incluían unha breve peregrinación á ermita do patrón do lugar, ubicada normalmente nunha paraxe campestre, onde despois da misa se facía un xantar que se alongaba durante toda a tarde, permitindo que a xente se agrupase cos seus amigos e amigas para botar uns contos. Unha vez feita a dixestión, a xente animábase a festexar saíndo a bailar todo tipo de pezas tradicionais: xotas, muiñeiras, rumbas, pasodobres. Obras como A danza de Castelao ou Diálogo e alborozo de Luis Seoane permítenos imaxinar como serían eses bailes. A música era interpretada por grupos tradicionais formados por gaiteiros, pandereteiras, tamborileiros ou tamborileiras. Tamén se tocaban instrumentos típicos como poden ser o sacho, a lata de pimentón ou culleres. Un exemplo de músicos tradicionais atopámolo no Gaiteiro de Jaspe Moscoso, onde o protagonista vai acompañado por un mozo máis novo á percusión. A representación desta temática sérvenos tamén para coñecer outros aspectos da época, como por exemplo as vestimentas, as cales se correspondían coas mellores prendas que tiñan naquel momento, reservadas para días de festa coma eses.